Imos crear agora outra GPO, vale? Neste caso será unha GPO relacionada con accesos directos. Neste caso afectará os alumnos dentro da unidade organizativa alumnos dentro da unidade organizativa usuarios, vale? Exactamente igual que no vídeo anterior, poñemos un nome descriptivo. En este caso escollemos acceso directo ao bloc de notas ou Notepad, vale? Lembrade, créase a GPO e o que dase o vínculo desa GPO na unidade organizativa que afecta, vale? Vimos ao editor de administrador de directivas de grupo, neste caso accedemos ás opcións de configuración de usuario, vale? Lembrade, as opcións son moi elevadas, vale? Podedes consultar información por internet ou en páxinas, nas páxinas oficiais de Microsoft, onde está a documentación, porque, bueno, as opcións son infinitas, por decirlo de algún xeito, vale? Repito, neste caso, imos a configuración do usuario, dentro de preferencias, en configuración de Windows, dentro de Windows, en accesos directos, vale? Entón, nese caso, o que queremos facer, prememos co botón dereito e dicimoslle que queremos un novo acceso directo. Vale. Que queremos facer? En acción, queremos crear un acceso directo, non queremos actualizar, vale? O nome vai ser o nome do acceso directo, neste caso, Notepad. Vale, o tipo de destino, nada, deixamos o obxecto de sistema de arquivos e na ubicación escollemos escritorio. Queremos ese acceso directo no escritorio. Ruta e destino. Temos que ir ao cliente e buscar onde se atopa a ruta do arquivo que queremos abrir. Vale? Lembrade, no cliente, non no servidor. Vale? Entón, neste caso, temos que está dentro de C, Windows, existen 32. Ides a N, vale? Hai un montón de arquivos que comezan pola N, buscades onde se atopa Notepad, vale? Para contrastar que esa é a ubicación, aí está. Aí arriba, aí o temos, vale? Ese sería a aplicación. Entón, lembrade, C, Windows System 32. Podedes tamén mirar na pestaña de xeral, vale? Bueno, podedes ver todas as características do arquivo, pero o que nos interesa sería na pela de xeral, pois ver a ruta que temos que incluir no noso no noso menú de configuración aquí, vale? Podedes copiar e pegar ou podedes, con moita cautela, moito cuidado, escribila de novo. Lembrade, C, Windows System32 Notepad.exe, vale? Xa estaría. Daríamos de aplicar, daríamos de aceptar e xa estaría creada a nosa GPO, vale? Imos comprobalo. Entón, o de sempre, accedemos como a un usuario do sistema, pero lembrade que sería un usuario local para poder actualizar as GPOs, vale? Neste caso non o estou facendo para ver que o que ocorre. Vale, non aparece. Motivos, pois non se actualizaron as GPOs, ou dous, xa veremos cal é o motivo. Entramos como usuario do equipo local, vale? E imos actualizar, neste caso, como os dicía, a primeira das opcións, imos actualizar as GPOs, a ver se se trata deso. Lembrade, abrimos o PowerShell como administrador e o comando que actualiza as GPOs. Vale, xa estaría, vale? Podemos pechar e accedemos outra vez como usuario. Neste caso, tería que ser un usuario dentro de alumnos. Se vos fixades, Dani non é un usuario que está dentro de alumnos. Co cal, cando accedemos, non aparece o acceso directo ao Notepad. Vale? Entón, fixadevos como discrimina. Nos creamos a GPO, vale, dentro ou vinculada a unidade organizativa alumnos, vale? Pero Dani, fixadevos, imos comprobalo no usuario en alumnos, Dani non é un usuario de alumnos, vale? Entón, pechamos outra vez sesión e entramos como un usuario calquera dos alumnos, vale? Tiñamos a Ana, Lucas, bueno,
Bueno, neste caso, estou tendo problemas coa contrasinal, porque, bueno, fun facendo probas, lembrade que estivemos facendo probas coas políticas das contrasinais, etc. Nada, restaurades a contrasinal. Se tedes problemas, restaurades no servidor, que xa sabedes como facelo, restablecer a contrasinal, e, bueno, entrades como un usuario, vale? É a primeira vez que entra este usuario, polo tanto, aparece o menú este de, bueno, a información de Windows, e fixadevos, aí temos o noso acceso directo, vale? E, obviamente, funciona.